literatura juvenil. Infantil juvenil, sí. Infantil juvenil. Neste caso, o Premio Agustín Fernández Paz de Narrativa Infantil e Juvenil pola Igualdade. Moi ben, sempre hai que ter ideais e, sobre todo, a igualdade que é moi necesaria nestos tempos. Pois neste caso a gañadora foi Rosa Neiros con este tres bichicomas, dúas illas e unha serea. Bueno, vindo de Rosa Neiros, seguro que merece a pena lelo. Está, a verdade é que está moi Está ben. interesante, non? Mira, e a protagonista chamase Edelmira. Un nome que ela odia, pero chamase Delmira porque o seu avó se Pobrecita, chama Edelmiro. E pobrecita. entón puxéronlle o nome, ela di non me podían poñer o nome da avoa, non puxeron o nome do avó, que non me gusta, pero é así. Bueno, a A cuestión é que veces ela pasan esas, ten pasaban máis que, que claro, pasan. ten que ir pasar o verán, pois, precisamente co avó Edelmiro, co que de entrada non hai así moito feeling, digamos, non? Pero bueno, di nada, pois será Coincidencia no un nome verán, claro. soamente. Di vai ser un verán moi aburrido, pero bueno, aí un día aparecen dous irmás, André e Daniel, e con eles vai a empezar a pasar ese verán un pouco máis entretido, pero aparecen sorpresas porque premio pola igualdade, entón aí hai algo, o premio pola igualdade, pois digamos que Igualdade de trata temas xénero, igualdade igualdade de en todo, todo. En todo, de todos os xénero, de aspectos. Por eso, ven nacionalidade, de moi todo. ben, ven E moi ben. aquí, Saber pois, que, aínda hai que somos alguén, diferentes, somos claro, iguales, porque temos os mesmos hai dereitos. alguén a quen teñen que axudar, aínda que sexa un primeiro con algo de medo e logo, digamos que Vamos. o avó ao final tampouco era tan malo. Non, seguro que o fin. E Ah, trae temos ilustracións de Avi misterio. Castillo Hai tamén. misterio, bueno, as ilustracións son moi De Avi bonitas, Castillo aome son. fantásticas, bueno, a edición está moi ben. E Rosaneiros, xa saben, sempre nos gustan as súas historias, e se onde encima tratamos temas, como decimos, tan importantes como é o da igualdade, creo que os mozos e mozas que o lean, e os maiores, Eu xolín, por sempre, cierto. ve, María Xoliu, eu irei detrás. Sempre, ademais, lese faciliño, sempre, sobre todo para esos primeiros lectores, ou lectores xa un pouquiño avanzados, pero que aínda non son moi ávidos de ler novelas grandes ou libros grandes, creo que este servirá. E así que xa saben, Rosaneiro, xa que xa temos moi coñecida, xa lemos moitas cousas dela, e sobre todo por e de idade poñemos a partir de Bueno, depende dos lectores. A co partir que dos dixen. 9, 10 anos. Pois xa saben. O Tres premio bichicomas, dúas illas e unha serea. é Premio verdad que non o Agustín Fernández dixemos. Paz pola Ah, Igualdade. premio Agustín Fernández Paz.